Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra lembra que, ademais de facer revisións periódicas da viña para protexelas contra o mildio larvado, é fundamental levar a cabo prácticas agronómicas que conduzan a unha mellor aireación das plantas. Malia iso, e grazas á subida das temperaturas e á baixada da humidade, os técnicos da Estación Fitopatolóxica Areiro non teñen observado nesta última semana avances na súa presenza naquelas viñas nas que xa había, nin tampouco viron síntomas naquelas nas que non estaba presente. De feito, a nivel dos acios, tan só hai que destacar a aparición de mildio con frutificación aparentemente activa na algúns rebuscos de viñas moi afectadas con anterioridade, algo que non debería preocupar debido ás altas temperaturas. Aínda así, os orballos unidos ás altas temperaturas nocturnas fixeron que na maioría dos predios que non recibiran tratamento nos últimos días, as follas novas aparezan con moitas manchas recentes. A mesma aparición de manchas nas follas máis tenras obsérvase nas plantas de diferentes variedades que medran en bordos das estradas ou camiños en muros de predios e que non reciben tratamentos de ningún tipo, unha situación que aseguran dende Areiro tampouco debería preocupar. Por outra banda, nos predios incluídos dentro da zona demarcada establecida pola Xunta a raíz da detección da flavescencia dourada en Galicia, son obrigatorias 3 aplicacións insecticidas pro control das formas juvenís, as 2 primeiras, e 2 adultos de Scafoideus titanus, a última. Se ben están aparecendo os primeiros adultos nas trampas, aínda hai bastantes ninfas, e debido a que se debe evitar no posible a dispersión da patoloxía que transmiten, aínda se recomenda a aplicación de insecticida, en particular se non se efectuou o anterior, en calquera viñedo do sur da provincia. No relativo ao idio, esta semana non detectamos síntomas en ningún predio tratados fronte a este patóxeno. En canto ás plantas abandonadas ou as que non foron tratadas, únicamente os observamos nas follas, se ben non é xeral.
temporal. Por iso recomendan seguir mantendo a vixilancia, aínda que son baixas as probabilidades de danos significativos nos acios. Sen embargo, as temperaturas elevadas destes días sí que incrementaron a gravidade dos síntomas das plantas afectadas por enfermidades de madeira, chegando a apreciarse algúns brazos mortos que poden ir eliminándose para evitar a contaminación doutras cepas. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Singenta. O pregón de Victoria Ubiña, a mariscadora cambadesa, xo deixaba ben claro. Cambados está de festa. Avísanme que teño que ir para a calzada, que está o viño a enfriar, que aquele o pregón está se liando moito. Imos a brindar por nós, por Logio e por todos. Viva o viño! A calzada! A coñecida como a Laranxa marcou o inicio da 72ª edición da Festa do Albariño de Cambados. Fixo dende o balcón da Casa do Concello cun pregón festivo, pero tamén reivindicativo. Non hai mexilla nas pedras, e o mexilón non agarra na corda. Nos lombos do Ulla non hai semente, e na Arnela non medran as ameixas. E a culpa de que é? Da merda que chegou á ría e algúns onde nos queren mandar máis polo río Ulla abaixo. Altri non! Altri non! Tralo pregón chegou o momento do corte da cinta. As autoridades inauguraron oficialmente unha cita que xa comezará minutos antes no Paseo da Calzada. E ademais esta edición é unha edición especial porque coincide con dúas distincións que son realmente significativas para Cambados, que somos Ciudad Española del Vino, este ano 2024, e Pueblo Mágico de España. Todo eso fai que esta edición se convirta seguramente na edición con máis afluencia dos últimos anos, o que ven a ratificar que Cambados e o viño albariño están sendo motores da economía e do turismo no noso entorno. Eu quero poñer en valor hoxe o excelentísimo traballo que leva feito a DO Rías Baixas, que son un exemplo a seguir. En especial quero poñer en valor o traballo do sector primario, neste caso, pois de todos os viticultores, que aparte de ser un traballo duro, pois deixan o seu corazón nas súas viñas para obter os mellores produtos, non? E iso é símbolo de calidade, símbolo de Galicia, e así o perciben os que se achegan. A produción vitivinícola, que ten un elemento de creación de emprego e riqueza en toda a comarca e en outras comarcas de Galicia, que evidentemente os gobernos tanto estatal como autonómico están potenciando e que ademais está abrindo vías de internacionalización e de exportación moi importantes. Milleiros de persoas ocupaban xa os espazos libres entre as 42 casetas das adegas que se encargarán de que nos vindeiros 5 días ninguén pase sede en Cambados. Bueno, isto é o que nós participamos e queremos seguir participando, vimos participando todos os anos e con isto e queremos seguir participando con esta festa. Se hai algo que caracteriza esta cita é a mestura que se dá entre o seu carácter festivo e o aspecto máis promocional para o sector, sen dúbida un escaparate que paga a pena aproveitar. Por aquí pasa xente moi diversa e pasa público de toda España e de parte do estranxeiro, non? Entonces, inda que somos moitos e é un carácter moi festivo, moi folgorioso, pois é unha boa ocasión para promocionarse e ver un pouco a amplitude de toda a gama que podemos ofrecerlles. É todo interesante, todo importante, porque tamén tenemos que saber que o viño non é solo un produto sofisticado de técnicos, de coñecemento, sino simplemente para coller unha rica empanada, un momento agradable, un sitio tan hermoso como é Cambados, e disfrutar dese momento. Por iso as adegas non queren perder esta oportunidade e levan ata o Paseo da Calzada
Calzada unha ampla mostra das elaboracións nas que están a traballar. Vamos a traer as marcas dos segmentos premium, porque, bueno, non ten sentido a estas alturas, coa colleita prácticamente vendida, pois estar a forzar en marcas máis comerciales, senón poder ofrecer segmentos máis descoñecidos, máis de degustación, máis de promoción en consoancia coa festa, non? De ver todos os estilos onde chegamos, todas as variedades que temos, os fermentados en barrica de roble francés, as outras variedades brancas, o caíño branco, os crío maceración, os viños sobre lías, poder ver unha amplitude da mostra, máis que interpretar o stand como a un punto de venta, vamos. Aquí elaboramos viños 100% de Albariño, Don Pedro Sotomayor é a nosa marca principal, tamén temos elaboracións especiais como Don Pedro Neve, pero o máis importante é que temos unha colleita 2023 que estamos presentando no mercado que probablemente sexa das máis atractivas e máis interesantes dos últimos 10 anos. A inauguración foi multitudinaria, unha afluencia de público que, de cumprirse as previsións, non fará máis que incrementarse cara a fin de semana. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A festa do Albariño de Cambados é unha das principais citas pro Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. O órgano traballa arreo da man do Concello para que estes días a festa sexa un auténtico éxito. Nosotros confiamos en que vuelva a ser un éxito, confiamos en que la gente que se acerque a Cambados lo haga por amor al vino, para disfrutar del vino, para permitir que el resto de las personas que estén allí o que estemos allí, pues podamos disfrutar todos de lo que son los vinos amparados por la denominación de origen Rías Baixas, que bebamos con responsabilidad y luego pues que lógicamente sea un buen elemento, un buen instrumento de proyección de lo que es nuestro territorio, de lo que son nuestros vinos, el saber hacer de nuestros viticultores y de nuestras bodegas, y que nos sirva pues también como elemento de enganche para esos consumidores. O epicentro vitivinícola da festa está no Paseo da Calzada. 44 adegas ofrecen xa dende as 42 casetas instaladas polo Consello as súas elaboracións. Pola experiencia de edicións anteriores, este ano repartiránse 43.000 cataviños. Para nosotros, esa exposición de muestra de los vinos en la calzada pues es una herramienta efectivamente de trabajo, una herramienta promocional sobre todo para las marcas de las bodegas, pero que también ayuda pues a lo que es generar la marca Paraguas Rías Baixas. Nosotros confiamos en que pues, el público disfrute en las casetas con los vinos y que las bodegas también pues estén a la altura de lo que los consumidores esperan de nuestros vinos. Pero a festa do Albariño de Cambados tamén reserva o seu espazo para os amantes do viño que queren catalo dun xeito máis calmado en un entorno máis tranquilo. Dende hai 13 anos este espazo é o Túnel do Viño. El Paseo de la Calzada es como más tumultuoso, mayor aglomeración, y lo que queremos es sacar de ahí pues aquellos consumidores o aquellos profesionales pues que quieran catar con más detenimiento y llevarlos a otro ambiente. Allí vamos a tener más de 177 muestras pertenecientes a 72 bodegas. Ahí tenemos vinos de todo tipo, todas las tipologías que están amparadas por el Consejo Regulador, blancos, tintos, vamos a tener vinos del año, vamos a tener vinos con crianzas, vamos a tener espumosos, o sea que aquellos que quieran tener más información sobre el trabajo que hacen las bodegas y con pues, ese tipo de esas características de los vinos, yo creo que es un momento extraordinario y es una oportunidad magnífica. Además estarán asesorados por técnicos, o sea, va a haber un sommelier encargados pues, de echar una mano para ampliar cosas, para explicar, para presentar novedades, etcétera, etcétera. O túnel abriu hoxe, estará operativo ata o sábado pola mañá. Os interesados en participar nalgunha das 5 sesións de cata deben rexistrarse na web do Consello Regulador. A entrada ten un custo de 25 euros.
Para nosotros es un instrumento de trabajo, porque al final el túnel es una herramienta de trabajo para nosotros, porque yo creo que es una forma de expresar y de explicar muy clara lo que es una denominación de origen. Todas las categorías de vinos, todas las tipologías y todos los trabajos novedosos que se están haciendo, ¿no? O sea, yo creo que la gente que le tenga un cierto interés en esta denominación de origen, me parece, sea de donde sea, me parece que es una cita obligada. Esta mañá comezou tamén a cata concurso con 24 profesionais probando os 62 viños que participan este ano no certame. Hoxe celebrouse a cata prima, mañá será a derradeira, da que sairán os 3 albariños Rías Baixas gañadores desta edición. En esta edición están previstos 24 catadores, hay 12 catadores externos y otros 12 catadores del panel interno. Siempre jugamos con ese doble panel, por así decirlo, porque entendemos que pues la gente que está acostumbrada, o sea, esto es una cata muy importante, de aquí van a salir los 3 mejores vinos de los que se han presentado a concurso, con lo cual pues es mucho el prestigio que nosotros nos jugamos, es mucho el prestigio que se juega en las bodegas y tampoco podemos dejarlo en manos pues de gente que no conozca los vinos que está catando. Os viños gañadores daránse a coñecer o domingo tras o xantar oficial da festa. Tamén se fará entrega de premios. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Os tintos da denominación de orixe Rías Baixas tiveron a semana pasada o seu protagonismo no calendario do Consello Regulador. O Concello das Neves acolleu a 18ª edición da Festa do Tinto Rías Baixas, que se celebrou do 20 ao 25 de xullo. Na primeira xornada, unha trintena de persoas participaron na ruta de sendeirismo, organizada pola Ruta do Viño Rías Baixas e o Concello das Neves. A camiñada polos viñedos da subzona do Condado do Tea resultou todo un éxito. Coa mirada posta na sustentabilidade e o medio ambiente a través desta actividade deportiva, a entidade sen ánimo de lucro quixo mostrar todo o esplendor desta subzona a través dunha camiñada de 5 kilómetros, onde non faltou a charla, pero tamén a paisaxe local composta de furnas, petróglifos, muiños e, como non, os viñedos característicos do Condado do Tea. O punto de partida do roteiro de sendeirismo foi a adega Señorío de Rubiós, onde previamente os participantes coñeceron o proceso de elaboración dos seus viños, que finalizou cunha degustación de viños e produtos locais en Nande, Hotel da Natureza. No marco da programación, o día 24 celebrouse unha cata de viño profesional dirixida pola Master of Wine Almudena Alberca, que tamén se encargou do pregón o día seguinte despois da recepción das confrarías gastronómicas participantes na Casa do Concello. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta.
Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.